Neste caso, o que queremos denunciar é unha nova privatización, e é que o réximen de Feijóo está levando a cabo unha privatización clarísima do sistema público de universidades do noso país. Isto que tedes aquí non é un anteproxecto de lei, é un certificado de defunción. É o culmen dunha estrategia que, desde hai anos, co gallo do sistema de estabilidade do sistema universitario público, leva expulsado a alumnos das universidades públicas cara ás universidades privadas. Que facía Feijóo hasta agora? O que facía era prohibirlles as universidades que creasen prazas nunhas titulacións se non as reducían noutras. Cal era a consecuencia? Que as plazas de titulacións con maior demanda non eran capaces de absorber a todo o alumnado, e o alumnado acababa buscando prazas en universidades privadas. Que se fai agora con este anteproxecto de lei? Se autoriza que os bancos, concretamente un banco, cree unha universidade privada en Galicia que vai absorber toda a oferta de prazas que a universidade pública non pode ofrecer porque Feijóo lo impide.